A todos, imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de xaneiro. Señor secretario, temos quórum? Moi ben, moitas gracias. O primeiro punto é a acta anterior que é correspondente á ordinaria do día 13 de decembro de 2018. Algúnha aportación ou aprobámola por unanimidade? Moi ben, entendo que por unanimidade, moitas gracias. Punto número 2, Programa de asistencia ao Consorcio de Augas de Valdeorras para a xestión dos servicios municipais do ciclo urbano da auga delegados no Consorcio. Aquí explicarános un pouco o señor secretario que consiste este programa de asistencia, por bueno, entra dentro dos programas de cooperación que fai esta Deputación e ven a ser un programa que xa existía co Consorcio de Valdeorras e que venceu a 31 de decembro de 2018 e que levaba tres partes, era tres programas, un para abastecemento, outro para saneamento e outro para depuración, o de abastecemento e o de saneamento para o Concello do Barco de Valdeorras e o da depuración para toda a comarca de Valdeorras. Entendemos que agora o que se trata é dun único programa que vai ter vixencia todo este ano 2019 no que se engloban estes tres programas. Pero, bueno, para explicárnoslo un pouco mellor, pois damos a palabra ao señor secretario. Sí. Boa tarde a todos. Gracias, señora presidenta. Bueno, como máis ou menos se explicou, trátase dun programa de asistencia, neste caso o Consorcio de Augas da comarca de Valdeorras, similar ao que xa se viña aprobando polo pleno da Deputación anos anteriores, coa particularidade de que este ano se refunden as tres actuacións nun único programa de cooperación. Por un lado, estaría a xestión do servicio de abastecemento de auga potable delegada polo Concello do Barco de Valdeorras, por outro lado, a xestión do servicio de saneamento da rede de subidoiros delegada polo Concello do Barco de Valdeorras, e por último, a xestión do servicio de depuración que afecta a todos os concellos da comarca do Barco da comarca de Valdeorras. Tanto o contido do programa é similar ao que se ten aprobado para asistencia a outros concellos e outros consorcios da provincia, e a proposta que se sometería a ditamen e posterior votación no pleno se procedese a a aprobación deste programa co contido que consta e que foi remitido a todos os deputados e a todos os membros desta comisión e, unha vez que se aprobe, publicado no Boletín Oficial da Provincia os efectos oportunos. Moitas gracias. Non sei se hai algunha intervención por parte de algún membro dos grupos. Ningún, entón pasamos a votar este programa de asistencia ao Consorcio de Auga de Valdeorras para a xestión dos servicios municipais do ciclo urbano da auga delegado no Consorcio no exercicio 2019. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3. Moción do Grupo Socialista sobre a posta en servicio da planta de valorización de residuos da construción. Ten a palabra pois o Grupo Propoñente, o Grupo Socialista. Gracias, señora presidenta. Simplemente, todos teñen no seu poder a moción que presenta o Partido Socialista, simplemente dúas pinceladas antes das propostas de acordo. No marco dos programas, isto é dos fondos o desenvolvemento regional, dos fondos FEDER, que isto ven que a Deputación de Ourense tiña previsto un investimento en 51 concellos da provincia durante os anos 2008, 2009, 2010 e era dun total de 10.721.322 euros nos proxectos Arraiano, de Loure e Terras do Avia. Dentro do proxecto Arraiano atopamos esta planta de residuos na comarca da Limia, e a planta foi adxudicada no ano 2010 pola Diputación de Ourense cun orzamento de 651.112 euros. Falo que foi adxudicada no ano 2010. Non vou entrar nas características da planta, deixaremoslo se é necesario po seu momento no debate do pleno. E hai un dato que o Partido Socialista lembra tamén que en setembro do 2014, a Deputación de Ourense acordou en pleno a creación dun servicio supramunicipal de recollida e tratamento de residuos de obras de construción e demolición, evidentemente co voto favorable do Partido Popular.
polo que sabemos, esta planta, estamos falando de fai eso, se falamos desde o principio que se tomou o primeiro acordo no 2010, vamos, fai 9 anos, cando foi este acordo, que foi do 14, estamos no 19, fai 5 anos, a obra está feita, pero está, por lo que entendemos, que está paralizada. E, antes estes feitos, por algo mencionado, fai un momento, o Grupo Socialista solicita e presenta as seguintes propostas de acordo. Primeiro, que a Diputación de Ourense poña en marcha, sin máis dilación, o Servicio Supramunicipal de Recollida e Tratamento de Residuos de Obras da Construción e Demolición aprobado polo Pleno en setembro do 2014. E dous, que a Diputación de Ourense poña en funcionamento a planta de valorización de residuos da construción ubicado no concello de Xinzo de Limia para dar servicio ao resto da provincia. De momento, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Algúnha intervención por parte de algún membro dos grupos? Ninguna? Bueno, entón pasamos a votar esta moción do Grupo Socialista sobre a posta en servicio da planta de valorización de residuos da construción. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Punto número 4, mocións de urxencia, non me constan, señor secretario. E punto número 5, rogos e preguntas. Constame aquí unha pregunta que registraron na mañá de hoxe para resposta oral, unha pregunta para resposta oral nesta comisión que foi presentada por Ramiro Rodríguez do BNG. Entón, bueno, pois ten a palabra para facer a pregunta. Sí, bueno, estaba ya explicado, de todas maneras, así moi brevemente. Ben, a pregunta é relacionada con as noticias e cos informes que parece que noticias aparecidas na prensa respecto aos informes da infraestructura que se estaba previsto facer o balneario na antiga cárcel, que, bueno, parece ser que os informes dos técnicos dicen que podería alterar a capacidade hidrotermal, afectaría incluso as propias burgas. Entonces, a nos parece que son unhas cuestións de suficiente importancia. Por eso preguntábamos se esta Diputación conoce ese informe técnico que se facía referencia nas informacións, que en caso afirmativo se poderían explicarnos como afectaría o posible proxecto do balneario termal visto tamén nesas instalacións. Bueno, tamén pedíamos que se teñen un informe e non o poderan facer chegar, pois tamén lo agradeceríamos. Bueno, moitas gracias. Pois, bueno, a resposta é que nesta casa non nos consta informe algún en referencia ca antiga cárcel de Ourense. Non temos ningún documento nem ningún informe referido ao tema que vostede presenta nesta pregunta. Non sei se hai algún rogo ou algunha outra pregunta. Sí. Boas tardes, moitas grazas, señora presidenta. Eu quería preguntar un par de preguntas. Sabe que se puxo en marcha, se non recordo mal, unha moción que además presentaran vostedes no 2017 dunha futura rede de albergues que a levara vostedes, se non recordo mal. Queríamos saber un pouco como estaba, se xa se iniciaron os trámites, se xa falaron cos albergues existentes na actualidade, un pouco como estaba a situación, se xa iniciaron algo. E logo outra pregunta, creo que todos e todas sabemos que se fixo fai pouco nas instancias da Diputación, se fixeron unhas medicións de Garradón. Queremos saber un pouco como estaba ese estudo, se xa teñen o informe das medicións, que medidas se van a levar a cabo, se hai exactamente en algunhas dependencias Garradón. Moitas grazas. Moitas gracias, contestaremos por escrito algunhas preguntas. Algúnha outra, sí, Adolfo? Sí. Pregunta. Fitur. Recentemente anunciouse que a presencia en Fitur deste ano iba a ter unha presencia espectacular da Diputación, cual nos parece, pois, bueno, non poñemos en dúbida. Pregunta é, cal vai ser esa presenza, accións, persoas e cargos que van ir, e custe? Pois moi ben, a Fitur, como vostede ben sabe, a semana que ven, no curso da semana seguinte, e, bueno, pois lle pasaremos toda a información referente aos custes e as accións que vostede pregunta nesta cuestión. Gracias. Algún outro rogo, algunha pregunta? Nada máis, bueno, pois moitas gracias, damos por rematada esta comisión.